Pola súa perfecta maridaxe, viño e pulpo danse a man na edición número 62 da Festa Gastronómica de Interese Turístico Internacional. O Museo do Viño de Galicia acolleu hoxe a presentación deste evento, que estará dedicado á denominación de orixe Ribeiro. Hoxe, ademais de degustar o pulpo da propia caldeira dunha pulpeira, presentaron a novidade desta edición, a mostra de viños que terá como escenario a Praza Maior do Carballiño, os días 3 e 4 de agosto en horario de 12 da mañá a 9:30 da noite. Contarase coa participación de 6 bodegas: Arco da Vella, Adega do Eladio, Adega Viña Carpazal, Eduardo Bravo, Casal de Armán, Pazo Tizón e Orictes. Eu sepa, desde que nacín, o pulpo e o viño do Ribeiro sempre foron unidos, o sea, a mellor maridaxe imposible. Da igual que bebas blanco, que bebas tinto ou que como que o tomes con espumoso, da igual. Mientras sea do Ribeiro, estupendo, un maridaje perfecto. E despois tamén dar as gracias aos patrocinadores e a toda a xente que pode acudir á festa a Feira do Pulpo, pois porque para nós, para o viño do Ribeiro, é un lanzamento hacia o exterior, xa non só os da provincia de Ourense, que conocen a Feira do Pulpo, sino a toda España, que tamén a conoce. Entonces usamos a Feira do Pulpo, perdón por usarvos, para facer un patrocinio pois de maneira internacional do que é o viño do Ribeiro. E non vos quededes con un solo viño. Do viño do Ribeiro temos moitos viños distintos que se fan con a nosa raíña do Ribeiro, e que é a treixadura. Pero tamén hai outras cousas que se fan moi boas, que non son treixadura, pero que son tan boas como a treixadura, pero que a nosa raíña, que hai que facer promoción, é a raíña, que vamos facer. Entonces, moitas gracias ao Concello do Carballiño por pensar en nós, e eso, que somos dúas comarcas irmáns, que estamos vencelladas históricamente, porque o pulpo e o viño sempre foron xuntos. E quería daros parabéns por institucionalizar unha relación histórica e ancestral de moitísimos anos, que é a relación entre o pulpo do Carballiño e o viño do Ribeiro. Con esta dedicatoria, pois o que facemos é darlle carta de natureza a esa relación ancestral que durante tantos séculos fixo disfrutar a milleiros de persoas, esa combinación fantástica de pulpo do Carballiño e viño do Ribeiro, que foi probablemente un elemento clave na maior parte dos momentos felices da nosa vida, das xentes da comarca de Carballiño e o Ribeiro. Casi sempre que tivemos algo que celebrar, fixémolo acompañados de pulpo do Carballiño e de viño do Ribeiro. Polo tanto, parabéns por institucionalizar esa relación que de hai tanto tempo pois todos vimos exercendo con orgullo e con moitas ganas. E ademais, dicíao tamén antes Pepe, tanto Manolo como Concha, eu creo que é moi importante que estas dúas comarcas vayan da man. Tamén se puxo en valor a música como outro dos puntos fortes da programación. En total, ao longo dos 15 días de festa, actuarán unha quincena de grupos. Os pratos fortes serán o día 6 de agosto, co récord da tapa máis grande do mundo, e o domingo día 11, co día grande da festa. Esta programación é toda unha honra para o Carballiño, sumando un ano máis. É tamén un homenaxe aos seus protagonistas, as pulpeiras, os pulpeiros, os viticultores, os bodegueiros, que souberon perpetuar unhas antiguas tradicións en símbolos de excedencia gastronómica da Galicia do século XXI. Acaso por iso resulta de especial trascendencia a simbología do cartel da Festa do Pulpo deste ano, na que a artista carballinesa Ari Quintas, que tamén quedou de estar aquí presente, en este momento non digo chegado, soupo manter un acio de uvas nunha tapa de talladas de pulpo, algo moi original, como en representación da simbiose que existe entre ambos elementos, o viño do Ribeiro e o pulpo a feira carballinesa. A festa do pulpo é a festa máis importante que temos na vila, e para nós é fundamental potenciar esta festa. Damos as gracias a Concha, aquí a presidenta do Ribeiro, a César, o alcalde de Ribadavia, a Manolo mismo, que é o noso concelleiro de turismo, por estar aquí e intentar que esta festa vaya para diante. Para min é un orgullo moi grande que sea o Ribeiro. Meus sogros son de Beade, de aquí o Ribeiro, son viticultores, e para min é un orgullo moi grande a unión entre Carballiño e Ribadavia, o Ribeiro e Arenteiro, é unha unión que é fundamental para o desarrollo da comarca.
e para o desarrollo das nosas vilas. É fundamental o turismo, estas festas, tanto a Festa de Historia como a Festa do Pulpo, como a Festa do Viño do Ribeiro, son festas de gran potencial que ainda podemos seguir para diante, e que axuda entre os nosos concellos e as nosas comarcas, levaremos a este punto a subir como está subindo neste momento. O que sea de carácter internacional dalle un pulo moi importante, unha visión moi importante que vai vir moita xente de fora, interésanos a nós que Carballiño sea importante, que Ribadavia sea importante e que o Ribeiro sea moi importante.